esta nova historia, comezos que se moven, tentando liberarse de palabras que doen, dunha presión continua de choros e desprezos, de fortes marcas vellas que imos deixar atrás. Hoxe é o día 25 de novembro, o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Este día foi designado pola ONU en 1999. Un ano máis, o IES Antonio Sada Dieguez súmase a esta conmemoración para deixar patente o rexeitamento de toda a comunidade educativa a calquera tipo de violencia contra as mulleres e para mostrar a nosa solidaridade con todas as vítimas desta lacra social. Sabemos que non é fácil dobregar este monstro que golpea, dunha ou doutra forma, día tras día, a nosa sociedade. Non é fácil acabar con esta violencia estrutural que se produce tanto na vida pública como na privada, mediante actos que inciden de maneira negativa na identidade e benestar social, físico, psíquico ou económico das vítimas. Tamén sabemos que só entre todas e todas se pode facer fronte, mediante a educación en valores e mediante o firme propósito de non mirar para outro lado, de non permanecer impasibles, de non quedar caladas. Por iso, dende este centro educativo, hoxe unimos a nosa voz para dicir non a todas as manifestacións da violencia, dende as máis sutís ata as máis dramáticas. Non aos estereotipos e roles de xénero que perpetúan a desigualdade. Non aos modelos de masculinidade tóxica. Non á discriminación salarial e laboral das mulleres. Non aos micromachismos, non ao control e a calquera outro tipo de violencia psicolóxica. Non á violencia física. Non á violencia sexual, non ao abuso, non ao acoso, non á explotación sexual, non á violación. Do mesmo modo, queremos deixar claro o noso sí ao respeto, ao diálogo, á cooperación, á xustiza, á tolerancia e á empatía. O noso sí á igualdade entre homes e mulleres.